Boas noites. Hombre, Lisardo, amigo, ¿qué tal, hombre? Ai. Andamos. É aquí onde lle pasa unha ITV. A ITV? Sí. Pasa que usted non sei se pasará. Pasa allí como aos tractores vellos, non hai que pasará máis a menudo. Sentes aí, hombre. Bueno, que alegría velo. Sí, señor. ¿Qué tal, hombre? ¿Cómo está? Como estou? Estou como ao carallo. Bueno, pues alegro, home. Moi ben, así me gusta. Hai que estar en forma aí. Alegro Como que se alegra? Sí. Alégrase que estea como ao carallo. No, como carallo, no. Ah, perdón, home, entendiñe que estaba como un carballo, Sí, home, como un sí. carballo, como un carballo está Xa fuerte. parracha, sí. Home, Como un carballo que rincha estou. que rincha? Mire pa aquí, mire. Mire. Aí, bueno. Mire. No, pero ¿y eso? Mire, no, espere. Espere que mira a cadera, mire. Mire. Eso suena mal, Mire como estou. No me gusta nada eso, Lisardo. Ay. Dios. Niña nai del cielo. Oye, parece usted unha orquesta sinfónica, me cago en la Ai. leche. ¿Cómo Eu está da esto? orquesta sinfónica non lle entendo. No entendo, no. Eu sonlle máis dos estes, como se chaman? Dos satélites. Así fue que empezaron Ay, papá y hombre. mamá, Ahí está todo tirándose claro. piedritas. Oxe, vas a librar que non dou Así baixar. se enamoraron Oxe, non vai, papá y venga. mamá, Oxe, non vai. dando su besito. Ai, quita, bicho, quita. Pare, Ai. que indeseades conxuntar aí. Oxe, toveste suerte. Indeseades conxuntar con tanto vai. Ai, Ai, pero vou dicir unha cousa, que? Tampouco sona usted tan mal. Como? Non, mire, hoxe en día é o reggaetón ese que escoitan os chavales que sona bastante pior que eso. Sí, hombre, digo Sí, yo. no, sí, eso sí, pero eu creo que estou desafinado. Ah, como se fora unha guitarra, entón, non? Sí. É que o domingo fun á misa, erguinme para ir comulgar, e ao cura asombrouse que pensou que xa trouxeran a carraca. A carraca. Ai. Xa. Bueno, Ai. pois, Lisardo, non sei, é que non sei que lle podo facer, é que... Pois de mal o que sea, pero Espere, algo a ver se terá, teño algo por usted aquí. é médico, Espere, algo espere. sabrá. Ah, amigo, esto. Que é unha pomada. Non, isto é... Espere, que non teño que poñer as gafas, que non vexo ben. Aceite multiusos. Lubrica eficazmente todos os mecanismos, elimina chirridos en maquinaria bella oxidada. 3 en 1. 3 segundos. A ver. 3 segundos vou ayudar eu. Vale. Pero usted pensa que son unha chave inglesa. Bueno, era unha Non broma. toco, carallo. Era unha broma, home, non se pode facer unha Bueno, broma. porteixere de bromas e dime algo que... Sí, pero, que lle dou? Lisardo, que quere que lle dé, home? Pois non sei, dime algo que funcione, alguna cousa que me quite este... Xa, Lisardo, pero vamos a ver, o problema que ten usted non hai ningún medicamento que lle quite a cavitación articular. Entende que é o que padece usted? Mire, nin auricular, nin o carallo, dime algo que lle fendo a cabeza. Xa, pero que lle dou? Unha perra nova? Pois non sei, dime algo, non de... Pare, mire, facemos unha cousa. 3 segundos. Facemos unha cousa. Voulle facer un volante, Ou manillar, usted faja algo, veña. un volante... Que esto non lo puedo Voulle soportar. facer un volante para que vaya usted ao especialista. Sí. E este é moi bo especialista, Vai de miña parte, vale? Dígalle que é de miña Sí. parte. Dame, aí vai. Vai ente este especialista que mire a ver se lle dá feito. E claro, eu non teño ferramenta aquí para arreglarlo. Mi madre. Bueno, pois vamos logo. Diario paje que eu agora non levo cambiado. Como que non le va a cambiar? Me cago en la leche, pero todos os días sin cobrar esto non pode ser. Apunto, carallo. Apunto ya, Ai, increíble isto. Mal. Andou Arranxou. aquí, Arranxou. Como foi? Non sei se arranxaría, porque, bueno, biches que xa non me quería nin atender o lanjarán este. Xa, vi. Dime aquí un volante, ti que sabes ler que ti estudiache, tens unha carreira. Digo cho A eu. ver, Digo cho. aquí pon taller mecánico o volante, rúa principal número 4. Especialistas en ruidos do automóvil. Como taller mecánico? Sí, un taller aí o volante na rúa Mandoume un principal. taller? Sí. Me cago no precio da gasolina. Teña que para usted. Non corra, que lle malo para Creo que o doutor Papá y ten mamá, moita guasa, doutor, piedritas en la quebrada. Haxa calma, haxa que curar o doutor. Haxa calma.